Punto número 5, orden día, que é a aprobación do expediente suplente de crédito número 18/2017 para a amortización de débeda. Portavoz socialista, ten a palabra. Ben, este punto vai sobre a nefasta xestión económica deste goberno. Ben, no anterior punto falábamos de que a liquidación do orzamento do ano 2016 resultaba que o Concello tiña un superávit de 766.000 euros e un remanente líquido de tesourería para gastos xerais por importe de 668.000 euros. Por outra banda, no momento que se apliquen as economías recollidas nos orzamentos para esta anualidade, dirixidas ao pagamento das cotas anuais e que están pendentes con entidades bancarias e operacións concertadas con anterioridade, a día 31 de decembro a débeda bancaria deste Concello ascendería a 107.375,48 euros. Ben, é certo que os xuros que recoñen estas operacións son ventaxosas. Entendemos que debido á xestión económica levado por este goberno, a situación do Concello é incontestable, cun nivel de endeudamento pírrico, con superávit e con remanentes positivos, polo que non é necesario adiar o pagamento desta débeda bancaria existente, e así, para que por primeira vez nos últimos 30 anos o Concello non teña débeda nin comercial nin bancaria, estimamos que sería beneficioso destinar parte do remanente líquido de tesourería para gastos xerais para o pagamento e a consecuente cancelación dos préstamos existentes e por importe de 107.375 euros. Toda esta reducción de débeda levouse a cabo sen deixar de lado as necesidades da veciñanza, realizando os axustes pertinentes e dando contestación tanto a nivel de equipamentos e infraestructuras e incrementando nos orzamentos as achegas para atender as necesidades en materia social, as economías dirixidas para comedores escolares, bolsas de estudos, axudas de emerxencia ou axudas a entidades e clubes. Quero aquí tamén recoñecer o apoio e a facilitación da aprobación dos orzamentos por parte de Betanzos Novo e de Betanzos en Común, tanto no ano 2016, recentemente de forma inicial no ano 2017, posto que nestes dous orzamentos se incrementaban as medidas necesarias para levar a cabo esta reducción de débeda e reitero que por primeira vez en 30 anos a débeda bancaria do Concello sexa cero. Polo tanto, para poder levar a cabo esta cancelación, propónse o seguinte acordo, que é aprobar o expediente de suplemento de crédito número 18/2017 co seguinte detalle. Na aplicación orzamentaria 011-91-300 de amortización de préstamos e por importe de 107.375,48 procedente da remanente de tesorería para gastos xerais polo mesmo importe. Segundo, que se expoña ao público por prazo de 15 días hábiles no Boletín Oficial da Provincia na tabuleiro de ditos do Concello, a efectos do que os interesados poidan examinalo e efectuar as reclamacións que consideren oportunas e, no caso de non presentarse reclamacións, considerarás definitivamente aprobado o expediente para a súa entrada en vigor e suplementarase, neste caso, o orzamento que este en vigor nese momento. Portavoz de Betanzos en Común. Gracias, señor alcalde. Bueno, non me vou a estender nestes temas, non me suelo estender. Vemos lo correcto e positivo e a maiores trae os informes favorables de intervención. Evidentemente, vamos a votar favorablemente. Nada máis. Gracias, señor alcalde. Ben, isto é consecuencia de incorporar o remanente no punto anterior e é derivado dunha obriga legal, dunha lei do PP que nos obriga a pagar, en primeiro lugar, aos bancos, que é o máis importante do mundo mundial, non? Pagarlle á banca antes que destinar os cartos públicos a outras cousas, non? Unha lei contra que votamos aquí neste pleno varias veces en mocións de varios grupos, esta legislatura e anterior, e a que o PSOE votaba en contra tamén. E agora se apunta al tanto, claro. Vostedes non consideraron nada. Isto obrigalles a lei. Se a lei Montoro é mala para unha cousa, será boa para outra. E non defenderei ao Montoro, que me parece que xa tiña que ter dimitido moitos antes. Pero, bueno, vostedes aquí non consideraron nada. Isto obriga a lei. Vostedes pasaban por aquí, en este punto en concreto. Entre outras cousas, vostedes podían ter considerado, efectivamente, facer os orzamentos a xeito, e non como os teñen, e se vostedes fixeran, non consignaran partidas que saben de sobra que non van gastar para facerse publicidade, para amarrarse a cadeira como sexa, pois isto non pasaba, porque o remanente é iso, o que non se gasta do orzamento, as partidas que quedan sin tocar. Pero claro, nós xa o dixemos no pleno do orzamento, vai nas nosas alegacións tamén, e vai tamén no informe da interventora sobre o orzamento,
o lóxico era, precisamente, incorporar as facturas das que falábamos no punto anterior ao orzamento, dedicarlles cartos no orzamento para poder facer un outro uso do remanente. E así, pois efectivamente, este préstamo mínimo que ten ainda o Concello e que non ten uns xuros, non sei que expresión utilizou, non ten uns xuros elevados, pois se podía xestionar de outra maneira. Porque, en definitiva, insisto, o remanente é o resultado de non executar as partidas do orzamento. É o resultado dunha mala execución orzamentaria. Claro que, aprobando os orzamentos en xullo, con mitad do ano gastado e os compromisos, pois igual nun 70%, obviamente o orzamento se vai gastar mal. Sobre todo se leva partidas para facer publicidade e aferrarse a poltrona que non se van a tocar, como levan e como levaron. Entón, claro, efectivamente, o resultado, o remanente final, en termos políticos, por así decirlo, desta análise deste orzamento, é o resultado de mentirlle a veciñanza dicíndolle que se van facer cosas que non se van. Claro, e quedan os cartos colgados porque efectivamente non se fixeron. Ese é o remanente. E, obviamente, pois non é para estar orgullosos de ter iso por iso, digo eu. E xa digo, se houberan optado por seguir as indicacións da interventora, o remanente se podía xestionar de outra maneira e non era obrigatorio facer esta operación. Por moito que vostedes nos digan que foron a foguete a fulminar a débeda do Concello. Débeda que, por certo, nos últimos 30 anos, din, pois 25,5 son do PSOE, dito sexa de paso. E débeda que, per se, non ten por que ser mala. Si se destina investimentos, claro, si a débeda é por queimar pólvora en 15 días de festas de agosto, outro galo canta. Pero claro, hai que colgarse a medalla, está claro. Nos obriga a lei, entón hai que colgarse a medalla e vamos a decir que fulminamos a débeda, que, oye, non é malo, pero tampouco é bon. Así, en termos absolutos. Ou non é a opción millor, en termos absolutos desde un punto de vista económico para o Concello. E, en definitiva, como isto non deixa de ser a consecuencia do anterior, xa digo, hai pouco máis que engadir. Agora, xa digo, facendo as cousas de outro xeito, este 1.000 euros para investimento, por exemplo, no casco histórico, que ben nos viñan. Mais nada, moitas grazas. Portavoz de Betanzos, non. Ben, bueno, vendo os informes favorables dos técnicos e técnicas, vendo que se cumpre pouco a pouco unha das nosas propostas de reducción de débeda, vendo que é unha das poucas opcións que lle dá a legislación vixente, xa que non é só xestión, é prácticamente un obriga a facer isto. O seu único mérito pode ser o non executar parte do orzamento comprometido, o cal nos aprobamos, como foron a contratación do novo pexón, o plan de igualdade, claro, e o non gastar, pois sobra, e o sobrar, pois ten que ir para isto, e nada máis, e para ser coherentes co que vimos pedindo e dicindo, imos votar a favor. Portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Bien, como reflejó ya aquí algún portavoz, evidentemente es una obligación que marca la ley. No solo hubo esta ley que obliga a pagar las cargas financieras existentes por los ayuntamientos. Hubo también otras leyes que favorecieron también a los proveedores y sobre todo a los pequeños y los medianos empresarios, que era la reducción, la famosa ley de morosidad, en la que se reducían los pagos a proveedores, fueron paulatinamente y de manera semestral y por años iban reduciendo de 90 a 60, de 60 a 45, de 45 a 30, que evidentemente dio una solvencia y dio más aire, pues sobre todo a los pequeños y a los medianos proveedores. Eso también lo instaló el PP y se agradeció por muchos colectivos empresariales esa solvencia y ese aire que se les dio. Y es cierto, habrá a quien no le guste, evidentemente, lo respeto, pero es cierto que también se impuso esa ley de morosidad para provocar esto. Por cierto, plazos que en muchas situaciones el Ayuntamiento de Betanzos no incumplía. Hay más concellos, evidentemente, que no lo hacen, pero el Concello de Betanzos, desde luego, era uno de los que incumplía los periodos medios de pago. Poco más hay que decir. Evidentemente, bueno, hablaba de, en esta ocasión, creo que es la primera vez que se lo escucho al concejal de Economía, hablar de los 30 años de deuda en cargas financieras. Pues evidentemente, claro que sí. 30 años, sobre todo, del 2007 para atrás, sobre todo, esas cargas que hoy, pues mira, el Grupo Popular se alegra, que cada vez haya menos carga financiera también. Se alegra también. Ahora, que las cosas vienen también de donde vienen. Las cosas también vienen de donde vienen.
Nos alegramos que cada vez se reduzca esa carga financiera, esa deuda con las entidades financieras. Lo del objetivo de intentar conseguir una deuda comercial cero, pues déjame que le diga, eso no diría mucho de la gestión de un gobierno municipal, ¿no? Sabe que la deuda comercial cero es imposible. Es imposible, prácticamente imposible. De hecho, si se llega a cabo, entonces que ustedes no están haciendo nada también. Que también es otra, Pero bueno, nada, nuestro sentido de voto va a ser la abstención. Portavoz socialista, moi breve. Débeda comercial cero, obviamente, me refiro a facturas no caixón. Obviamente. Está ben que o Partido Popular diga, non iba a falar do pasado, pero xa que o tocaron, pois ora o vou tocar, pero moi sesgadamente. No ano 2009, a débeda comercial que lles quedou, despois de aplicar vostedes o crédito ICO, foi de cero, e nun ano generaron 1.200.000 euros en facturas impagadas. Ben, o Bloque Nacionalista Galego decía que os remanentes se producían porque estábamos traballando no seu momento con orzamentos prorrogados, e cando non temos orzamentos prorrogados di que por mala execución. Quero recordar que nos últimos datos das liquidacións dos últimos anos o nivel de execución dos orzamentos foi altísimo. Quero recordar que por riba dun 95%. Hai que ter en conta que cando se orzamenta con cautela e que se produce unha recaudación maior da que realmente se estima. Os remanentes aí tamén afloran. Que obriga a lei? Vamos a ver, a lei obriga a como destinar os remanentes producidos. Non obriga que teñamos que traer isto para nada. Que primeiro se critica esa lei e despois se aplica. Obviamente, criticamos no seu momento esa lei e a seguimos criticando. E a criticábamos desde a óptica de que habería que dar máis potestade aos concellos para poder utilizar esos remanentes sempre informado pola intervención municipal, obviamente, para non facer ningunha cousa extraña que poña en perigo a economía do concello. Pero unha das críticas maiores a esa lei é o tema da incorporación de todos os gastos que quedan en fase AD do ano anterior, é dicir, becas, convenios, obras que non son subvencionadas, que a nova lei non che permite reincorporar e suplementar esos remanentes. Se teñen que ir a remanente de tesourería para gastos xerais e lastrar o orzamento en vigor. Simplemente reiterar que en caso de aprobarse esta proposta, a débeda bancaria quedará en cero. Por certo, débeda bancaria que en ningún momento critiquei que se teña que acudir ás entidades crediticias para poder facer investimentos. Toda esta deuda crediticia provén de aí, de investimentos, non é de gastos corrientes, porque, entre outras cousas, non se pode solicitar préstamos para pagar facturas, salvo que se echan créditos finalistas, como foi no seu caso o do crédito ICO, e quero recordar que un dos últimos créditos que se pagou falaba de 25 anos de goberno socialista. O BNG tamén pasou por este goberno e tamén pediu préstamos e tamén levou e xestionou escolas taller que a finales de ano deixaron facturas impagadas bastante máis grandes do que acabamos de aprobar fai un minuto. O sea, que na xestión eso pasa. Probablemente a esa concellería do BNG no seu momento lle entrarían facturas que eran do ano anterior e houbo que pagalas. Isto é a dinámica do Concello. Nada máis, agradecer a quen facilita a aprobación deste punto que permitirálle a futuras corporacións, quen este, ter maior autonomía orzamentaria e económica. Gracias, señor alcalde. Portavoz de Votantes en Común. Portavoz nacionalista. Supoño que sí, non sei, eu non estaba ali, non sei, non lle podo dicir porque eu non... Era máis feliz e indocumentado, como dicía o meu profesor de latín. O que sí teño certo é que os meus compañeros do BNG o que non facían era gastar o que non tiñan no goberno. Entón, bueno, pues... De feito, os propios interventores desta casa loaban a maneira de gastar que tiñan, pero bueno, é igual, porque eso, mire, eu primeiro que me levanto polas mañás, digo, que pasaría en Betanzos no ano 2003, sabe?
estamos falando dos problemas de agora. E agora o problema é outro. E nós insistimos, nós o que cuestionamos é que en lugar de facer as cousas ben, como lle recomendaba a interventora, e como dixemos nós, recollendo a recomendación da interventora, aínda que, bueno, facíamos de loro de repetición, si quere, e hasta lle o concedo, era meter o que tiña que ter feito era meter o importe desas facturas sin fondos que viñan do pasado ano no orzamento para poder xestionar de outra maneira o remanente e non estar tan atados ás obrigas desta lei que seguimos a cuestionar. E en todo caso, oindo a vostede, parece que traen os cartos que non gastaron ano pasado e isto daría para toda a noite falar do que é unha partida orzamentaria, do que é o remanente, do que tal, porque parece que teñen a máquina de pintar cartos e que non gastaron este ano ou van poder gastar o que ven e tampouco así a cousa. Pero, bueno, isto non é un debate de facenda pública e non vamos a dar, obviamente, que non é o meu papel tampouco. Entón, en definitiva, nós estaríamos encantados, honestamente lle lo digo, de poder chegar a acordos con vostedes, ou con calquera grupo, para sacar adiante propostas progresistas para Betanzos. O problema é que vostedes seguen gastando exactamente igual e a súa proposta é exactamente a mesma que hai 15 anos, e digo 15 anos por poñer un número redondo. Fan exactamente o mesmo que lle criticaban e que lle criticábamos ao Partido Popular cando gobernaba, e o Partido Popular fixo exactamente o mesmo que agora lles critican a vostedes. Ese é o problema, que manteñen vostedes pechado Betanzos nun bucle do que non queren quitalo. Entón, nós para isto, para manter esas inercias, para manter esa deixadez, para manter ese vai facendo e ese embargar a pelota no que ven, nós non vamos chegar a acordos con vostedes. Para cambiar as cousas, sí, mañán mesmo. Pero teñen que querer vostedes cambiar as cousas. E nós o que aprezamos é que non queren. Así que, obviamente, en coherencia, se no punto anterior, que orixina este, votamos en contra, pois neste non teria sentido votar de outro xeito, non? Vale, aquí non llevemos máis problema. E nada máis, señor alcalde, moitas grazas. Portavoz de Betanzos Novo. Portavoz de Betanzos Novo. Portavoz popular. Ben, independentemente de que creo que temos bastantes dúbidas polas obrigacións que nos impón a lei, eu tamén teño que estar de acordo con algún manifestado por algún portavoz, e concretamente por portavoz popular e por algún outro portavoz. Evidentemente, o que temos que procurar que a deuda comercial, desde logo, sea o menos corto plazo posible. É dicir, se se está pagando nunha media de 37 días ou 35 días ou 40 días aproximadamente, pois a ver se pode vir en 15 ou 20 días. É dicir, en este momento as certificacións de obras están pagando con unha semana. O sea, o xusto para emitir os certificados correspondentes certificacións correspondentes ben de xuntas de goberno ou ben de decretos de alcaldía. E se están pagando en eso. A veces hai algunha factura que por determinadas circunstancias efectivamente se tarda un pouco máis do desexable, pero desde logo creo, e aí coincido, que temos que facer os esforzos posibles para que esa deuda comercial pagala no menos tempo que permitan as unidades administrativas. Con respecto ao remanente, señor portavoz nacionalista, dicirlle de que a execución presupostaria, teñen ustedes os datos, está por arriba do 95%. O remanente tamén se produce por unha constancia na recaudación. É dicir, porque iso tamén é importante gastar o mellor posible, estou totalmente de acordo con todos os portavoces, pero tamén en que hai que procurar non solamente gastar, sino tamén hai que procurar recaudar en todos os ámbitos que abarca o Concello, independentemente das aportacións tanto do Estado como da Xunta de Galicia. Señor secretario, que somete a votación. Somete a votación o punto número 5 da orde do día, que é a aprobación do suplemento decreto número 18/2017 para amortización de débeda. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, se aproba que os votos do Grupo Socialista, Betanzos en Común, Betanzos Novo, e o voto en contra do Grupo Nacionalista e a abstención do Grupo Popular. Punto siguiente.